Apenas Morrigana comprende as súas historias que falan das memorias prendidas no serán. Nas mañás nace o medo como un peixe sen alma, mas a luz pinta barcos no ronsel do alborad. Sabemos dos estantes encantados por astros e de un son errante de buguinas no mar. Son os bucios que falan dos confíns do profundo, ese oco sen tempo, esa pesca sen fin, da que nasceran todas as estelas posíveis, terras do sentir líquido até o non sentir. Parten os soños novos dos portos máis antigos, con redes entranzadas de sargazo e coral. Asobían as vagas o cantar das redeiras e os cons rememoran outro vello cantar. Coñezo a serpe branca, a tarasca amiga. O seu destino é noso nas noites oceánicas. Procura corpos bravos para os acariñar e a Tir nan Og os guía desde as costas galaicas. Porta furia nas veias, leva vento na espera, veste escamas e areia, veste conchas e dons para a nave alegre, a proa valerosa que cruce as nove ondas no camiño do sol. Todas e a todos. Grazas. Bueno, eu escollín este poema de Xosé porque nel mostra, reflexa, reflicte pois esa saída do mar dende o porto ata o seu traballo, dende o seu traballo ata unha treboada que colle polo medio e despois de toda esa aventura a súa volta cara ao porto, cara á torre, etc. etc. Non? Eu o escollín porque paréceme que describe pois esas aventuras diarias que teñen os pescadores para sair na busca do pan seu e das súas familias. Titúlase O sextante da alma. Pelexaban os rumbos ao meu arredor. Presenciei a loita entre o sur e o norte. Como corría o leste tras o oeste. Como a rosa dos ventos se marchitaba no interior da súa caixa maxistral. A proa voaba a parella a miña traizón. A estela era unha cicatriz enorme que sangraba no mar a miña alma. Sentía nos balances o toque da campá. Íamos na procura doutras constelacións. Eu ía na procura da miña morte. A morte do vínculo co meu. Os meus soños extraviados na nada. A proa voaba co rumbo contrario ao do meu corazón. O sextante medía os ángulos na noite, nas estrelas do levante e do poñente. Eu marcaba a situación nas cartas, coa tinta que saía dun puñal. Pelexaban os rumbos ao meu arredor, alumiaba o faro coa súa torre. A carón o meu barco coas súas redes. Eu, na realidade, na gran batalla, aproando o caladoiro, sen temor. Aprendí da avaricia dos homes e que a ambición mal goberna as mentes. Saquei o amor o meu mar das entrañas. Ficou no océano o mar do gran sol e co sextante da alma arrumbei a torre. Bueno, teño aquí uns pequenos versos que quero adicar pois a todos estes poetas, a todos estes mariñeiros das letras, mariñeiros, mariñeiras das letras que somos neste momento preciso. Non? A bordo das bellas palabras, na singradura dos desexos, cara ao mar dos nosos empeños, o tempo do noso existir, rumbo a novas esperanzas, ata as illas dos soños esquecidos, onde os cantís dos anelos perdidos está o tesouro do noso porvir. Moitas grazas. Tati Macedo, aproveitade ahora que non vamos a ir en internet. Rescate. Non paro de achicar o tempo no que me afoga a tua ausencia. Auga que escora o latexo do meu corazón e sumerxe o franco bordo aos límites do naufraxio. Teño a radiobaliza en alerta a espera de enviar un SOS, pero a tua voz resoa na telefonía, na canle de socorro, e de novo o barco rexurde. Este era un dos poemas do libro Transfusión Oceánica de Xosé Iglesias, un libro que recomendo que teñades os que non teñades ou que leades os que non teñades lido. E quería darlle as grazas, Xosé, por convidarme, porque é unha alegría sempre. Estar contigo é unha alegría, é unha persoa, un amigo que, polo que eu vexo, dedica a súa vida basicamente ao amor, a pesca e a poesía. Entón, que máis se pode pedir? Por iso, promete que me venderás a túa vida a prezo de amigo, cando xa non che interese ou decidas comezar outra. Tratareicha con cuidado. Podemos combinar para ir de copas, os tres, sempre que queiras. Así seguirás en contacto con ela en fins de semana alternos, polo menos. Dareiche unhas chaves da casa para que poidas vela, incluso a horas intempestivas, até que te vaias despegando dela, ou desexes trocarma pola nova, si esta non acaba de convencerte, ou pensas que pode sentarme mellor a mí. Moitas grazas. Agora chegou o tempo de outra paradiña musical. Fran e compañía, por favor, veña, animádevos. O grupo, Xosé? Samarrúas, un grupo Samarrúas novo que ten moitos componentes da Costa da Morte e ven en plan de ser os number one. Xosé é un home positivo por naturaleza, bueno vedes. Nós somos uns afortunados de conocer a Xosé. É de fai pouco tamén, como dicía Mercedes, pero parece que é de fai moito. Eso só pasa que a xente de verdade, que a xente que fai as cousas sin outra intención máis que a propia que merece, non? Estou moi nervioso, estou moi contento ao mesmo tempo de que tanta xente querida veña a recibir a un amigo, non? Tocamos. A ver se somos da mellor que a tónica. Falar. Sí. Ei! Bueno, que deixen a ferramenta, que volverán despois, eh? Vale. Xosé Abeledo. Boa tarde. Agradecer a Xosé que me invitara e a María José. O mellor non se dá conta Xosé, pero hai un ano que nos conocemos. Membros da Diputación, non? Bueno, é fermoso ler este libro e teño este poema, todos son preferidos, pero este identifícome un montón, moitísimo. A navegación do verso. Navegamos nun océano oculto os intres da vida. A rede sempre disposta a caer no profundo do sentimento, na percepción das palabras esquecidas, na fundura dunha agonía que latexa. A sonda envía os ecos das palabras sobre un abismo de silencios, dispostos a emerxer. Un caradoiro esperta a madrugada do berro. Baixo nosas quillas, un laberinto de inquedanzas retorce os segundos e minutos dun tempo adicado a soñar. Somos navegantes nun océano sin norte, sin vento, sin compás. Un océano inmerso en nós, onde naufragamos o nos alento, preso na emoción da palabra. No crepúsculo da illa do tesouro, perdida no noso sangue, na chamada da boguina, o encontro de nos mesmos. Este empecé no hoxe ás 4 da tarde e acabei e dixe, bueno, vou facer, non? Tiña versos aí guardados e, sabes, Xosé, que os que somos inmigrantes, pois a veces nos sentimos neses barcos como vidrios pechados, non? Titúlase Vidrios pechados. A tarde quería soñar, inventando músculos de outono, follas invertebradas e lúas de pulmón sonámbulo. Porque quizáis sós asexaríamos os arrecendos das magnolias húmedas, buscando as liñas dos espellos rotos. Gracias, Xosé. María Xosé Fernández. Boas noites a todas e todos. Sempre conta Xosé, cando presenta este poema, que nel está contida a súa utopía particular de homes e mulleres de mar en loita por manter en pé o medio de vida que se mantivo vivo durante séculos e que ahora está ameazado por estas políticas absurdas que chegan moitas veces de Europa. Eu, que son do rural e de interior e que vexo desaparecer o mundo no que me criei día a día, quixen, ao escoller este poema, estender cara ao interior esa utopía de Xosé dunha Galiza viva en a que se poda traballar. Loita. Remo, e remo, e máis remo, estrobos e toletes neste imperio atlántico. Nacións de homes baixo ronseis da lúa, estelas de fe enraizadas no océano. Salseiros no horizonte, amuras ergueitas e nas mans encoiradas o remo. E valor nos mastros adormecidos na amargura da néboa. Brúan as buguinas exiliadas no desterro, roubaron-nos o mar nesta patria de navíos, nesta terra de cardumes mutilados no silencio, na firma dun papel asinado na borraxeira. Remo, e remo, e máis remo, proas en loita bogando na invernía, no peito a liberdade dos rumbos, no brazo a forza para o remo. O velame da coraxe entoará o himno da victoria. No ceo voan as gaivotas, pescan os mascatos e nos ecos do medo pregoarán as buguinas. Ninguén manda en nós máis que o vento. Ninguén manda en nós máis que o vento. Medra o mar! Este poema, o meu, que vou a ler, escribino fai un ano, cando foi a traxedia, o naufraxio de Lampedusa. Escribino ante a visión terrible de tantos pícaros mortos, asesinados pola crueldade dun sistema económico absolutamente criminal. A nana de Lampedusa. Durme, durme, meu neno. Axouxeres nos soños e burbullas de cores. Durme, que non hai para ti un nome na túa terra seca, na túa terra cansa. Durme, metralla e cinza, onde xa non se escoita o canto das dunas. Durme, e non fagas caso do sal nos meus ollos. É mar que non vaguas, é mar o meu berce. Durme, máis aló os oboes da terra prometida. Durme. Moitas grazas. Xa o dixo Corcón, aproveito aquí para reincidir. Con esto quero lembrar a Xurxo Souto, que hoxe non está aquí e que foi unha parte importante da nascencia deste libro. Xa o dixo Corcón e dixo ben, falou Corcón, falou ben. Serafín Mourelle inventou o gran sol. O gran sol. Eu son neto de canteiro de labrego, non se pode ser outra cousa sendo galego, non? Entón, pois, meu pai, xa que era fillo dun labrego, foi ao Gran Sol. Meu hermano, que quedou alá aos 28 anos, foi ao Gran Sol. Quedou alá. Canto foi que quedou alá. E eu despois fui, e afortunadamente estou aquí para contar, pero vi moitas cousas, ao longo da vida vi moitas cousas. Entón, eu coa ler o poema de José José, porque non memorizo todo. Ahora son mariñeiro, despois de son mariñeiro ás órdenes do patrón, eso mesmo. O que manda. Atravesamos a cegas a línea inerte do horizonte. A cartografía visible de mares sen coordenadas. O tempo oculto en reloxos sin agullas, sin calendarios, coas nosas máis curtidas en 1 millón de ventos. Soubemos trazar os rumbos na pel en branco da ansía, perdón. Subemos a apuntalar o sextante baixo as estrelas, preñadas de peixes, Dominamos coa nosa fe meridianos e paralelos, orfos de apelido. Bautizamos fondos sin nación coa nosa bandeira, azul e branca. Fomos astrónomos na procura de cardumes, perdidos no silencio. Náufragos da palabra amor, sentenciando nas paguas valeiras lobos de mar, encadeados ao destino innato dos seus corazóns, presos eternamente dos 360 grados do océano. Que non sei se era adecuado para aquí, pero para min ten moitísima importancia, creo que para todos, porque trato de reflexar un momento dramático da historia deste país. Trato de facer unha homenaxe, non sei, así aos mestres que deberon ser meus, porque despois tuve que pechar, ou sea, fui un alumno de falanxistas, teño que dicir, podía falar longo e tendido de todo isto. Os mestres que tiñan que ser os mestres que eu nací no 33, pois habían quedado habían deixado quedar nas estradas, nas conetas, E nas tapias do cementerio, e agora seguramente hai moitos que están debaixo do asfalto, que ampliacións das estradas. Por tanto, eu a min conocín mestres que eran mestres, pero claro, non lle permitían facer escola. E todo isto para mí foi sempre algo moito de... Nunca lle perdono, non sou capaz de perdonar. Tampouco quero revancha, cuidado, eso non, pero perdonar non lle perdono. O benfeitor Deus da esperanza asomaba claro e fermoso en toda a súa grandeza. Desbordando ledicia, desbordando felicidade, le dice, perdonando meu paro, para o presente e o futuro. Ninguén imaginaba tan esperanzador alborexar rematara en tan sanguento solpor. O astro rei, no seu incansable camiñada, chegou ao cume, afundindo as sombras coa terra de cada quen. Con máis ansia que nunca, os netos e fillos dos asoballados da historia, levados pola casta dominante ás carnicerías de Filipinas, Cuba, o Rif e tantas gloriosas derrotas máis, traballaban duramente para sair do ancestral atraso, robando tempo ao descanso para asistir ás clases impartidas por agarimosos mestres e outras xentes de exemplar condición humana. O sufrido colectivo mariñeiro non lle pasou desapercibida a ocasión de sair do endémico analfabetismo. Coas mans como garfos, encalecidas e feridas por as picadas dos peixes durante vaguas e sur, durante longas jornadas sen quitar a sempre húmida e noxenta roupa de augas das costas, tiraban por as ásperas trallas cabos e cables, suando sangue e bágoas, e misturados cos salitres compoñen a máis amarga das quintas. Coas redes a bordo, o cotián esforzo non lles impedía botar remos pola borda e bogando duro, coa axuda da vela, chegar a tempo ás clases mentre o sol no ceni alumeou as libertades. Ao través de duras e solidarias loitas acadaran o descanso dominical e o dereito a negarse a sair se o tempo non merecía confianza. Aproveitando tales días de lecer coas familias en actividades culturais e esmorgas, sin falsarios convencionalismos. Mais o poderoso patín Tarracazán de sempre, bucaneiro do Mediterráneo e outros mares, señoritos andaluces, extremeños e o caciquismo de galego con Santiago Matamoros ao frente, non estaban dispostos a consentir que os servos falaran. A tal fin, unidos como un só ou só contra todos, dedicaron tempo e recursos para pagar os mercenarios que levarían a cabo o máis sanguento xenocidio da traumática historia. Os mariñeiros, coa intuición propia dos pescadores, observaban o pausado descenso do astro, a face cada vez máis desafocada. O fermoso esplendor do abrente, despois da meridiana, foi tornando máis e máis mouro, surgindo no horizonte un feitío de nubes follado de nubes. De sópeto, ao tocar o astro. No mar asomou un banco de néboa tan denso e mouro que impedía ver ao compañeiro do lado. Mais o abraio chegou ao límite cando, sin esperalo, despexou a brétema, deixando ver o sol tanxenchando o horizonte polo limbo superior. O grande disco, un volume superior ao normal, afundía no mar, tinguido coa cor máis dramática das cores, descompoñendo as nubes en vaguas de sangue. Chegados aos peiraos, tocaron a arrebato, facendo soar as sirenas e as caracolas, espallando o último son que escoitan os que finan no mar. Nada puderon facer contra as armas que eles mesmos pagaban, a non ser tentar salvar polo mar as vidas dos que lles ensinaran as primeiras letras, a memoria daqueles mestres que deben ser os vellos, dos nosos pais e avós. A todos. Impuxéronlles a guerra, loitaron pola paz. Moi ben, imos avanzando. Chamo a Mercedes Queixa, Ramiro Torres, Modesto Fraga, Miguel Mato. Senta, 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 senta. Gracias. Gracias. Mercedes Queixas. Honrada e agradecida a Xosé por tantísima confianza. Máis voz, por favor. Repito, entón, honrada e agradecida a Xosé por tantísima confianza xenerosa. Aí o ben preparado, eh? Eu si puiden escoller o poema que quería ler, e ademais escollino de contado, tiña moi claro cando Xosé mo propuxo, e ese poema é un poema de baixura, 9 metros, porque foi o poema que me presentou a Xosé na Bahía da Coruña, no Barco das Letras. Escoiteillo a el declamar e recordo perfectamente ese momento porque me emocionou moitísimo. 9 metros. Merquei 9 metros de liberdade a cambio de ser un escravo do mar. Hipotequei o meu destino ao vento, á calma, ás ondas, á maraxe, aos 360 rumbos do compás e ás noites debaixo do universo. Merquei 9 metros de océano, o acuario eterno onde os meus soños se mesturan entre cardumes e sereas. Firmei contrato indefinido co ceo. Buscarían sempre os meus ollos, os horizontes e as estrelas. Merquei 900 centímetros de pan, de suor, de cheirume, de traballo, de paciencia, de escravitude e de honor. Merquei o meu cadaleito, o mar. Merquei a miña liberdade, o meu barco. E merquei o meu soño detrás dun temón. E o texto que eu vou ler foi proposta, suxestión de Xosé, que o escoitou noutra voz, non na miña, hai unhas semanas. E do contado vos ides dar conta porque el pensou neste texto para hoxe. Precisamos de ter o fuso do pensamento, escoitar a ladaíña da confusión. Da terra, na liña do horizonte, non hai sereas embobadas, nin princesas rosa pau, nin raíñas en torres de marfil coroadas, nin bonecas inflamáveis de todo acento. Recoñézome nas mans do tempo que me traballaron. Labregas do mar maior, redeiras de marés ensarilladas, curandeiras da negritude, sedelas de amores prohibidos, anzois de adeuses que cospen lonxe, corpos proa de ventres redondos dilatados, estriados de vida entre dondos períodos de alivio. Andan as 9 ondas a bogaren entre fértiles unidades, toas de acibeche a ollar o mar morrer, puntual, en salseira derrotada. Pano á cabeza, hoxe tamén, a renegar das ondas que van para non voltaren. Universos de silencios apertados nos petos do mandil. Neste mar, sen rexistro da propiedade, respíranse só silencios destronados. Boa noite, encantado de estar aquí hoxe na Baiuca, convidado por Xosé. Vai primeiro o teu poema. Son dono dun corazón astronómico, satélite interno na órbita do meu corpo, navegante nas emocións do universo. Arterias incandescentes pilotan o meu sangue, irradian o meu amor tras os rumbos verdadeiros do meu vagar íntimo polo espazo. Veas lumínicas alimentan o compás, a latitude e longitude do meu cosmos, o periscopio dos meus ollos albiscando horizontes baixo a cúpula. Bombea coordenadas perfeitas o meu corazón, galaxias na esfera, atalaias de auroras, derrotas Caras estrelas sumerxidas no océano, pompas de salitre que voan no vento a se esvaecer no atlas luminoso da noite. Sístole, diástole, e brillan os astros, latexa o astrolabio, situacións esféricas, e xira a brúxula até por un rumbo vertical, e damos avante coa proa cara a inmensidade. Son dono dun corazón astronómico na ponte de mando do meu peito. Ben, este libro non é só un libro de poemas, é un libro que contén tamén unhas fermosísimas ilustracións de Roberto Castro, que hoxe non pode vir, non pode estar hoxe aquí, mas desde logo tamén é unha maneira de diálogo entre poesía e ilustración, non? Non son unhas ilustracións que acompañan os textos, sino que hai un diálogo, non? Unha intertextualidade entre eles. Unha simbiose. Unha simbiose. Máis sinónimos?